Joder, macho, non peguei ollo todo aquí. No, xa vi que tiñas a televisión posta en Telecinco. Estaba Belén Esteban aí zumbándolle, pero toda a noite, Estaba, por eso non peguei ollo. No, non debo pegar ollo de ollo xa. Ten uns ollos así, como platos. Estaba vendo un sapo, macho. Que guapa é a divertida. Veis, é que non ias traballar hoxe. Sí. Citroën, turno de tarde. Mira, non sei se deitarme un pouco. Ata que hora? Ata abrilo, así, a ver se cambia o tempo. Bom dia, Irma. Calle tedes os recheos tes, para mollar un pouco. Pero bueno, vaya dous, Tedes unha feita... Por certo, sabedes algo de mañana? Hombre, temos datos inciertos. Hai xente que dice que é insoportable e outro como Rafita que dice que non hai Dios que dá a morte. Mirad, eu entro agora no hospital, sabedes? Así que teño que marchar. Por certo, se a vedes, decidille que me chame, vale? Sí. Señora Luisa, que chama a súa filla. Irma. Hola, mamá. Non marches que teño que falar contigo. Pero, ti ves a lúa así, bate de paz. é logo que pasa. Tamén outros tenechos andaba en pijama todo o día. Ou que? Así lle foi tamén. Ahora están vindo da selva con 4 bonos ao can de pañeiro. Non? Mira, mamá, por favor, cando salas a lúa, vístete. Vístete, porque é que senón a xente para decir que estás mal na cabeza. Ou que está facendo publicidade para o core. Vai literalmente unha jariña. E tú, o da raya te mirache. Que non hai galleta, Rafa! Vale, claro. A ver como che teño que decir. Tranquila. Filla, ven, que teño que contarche algo. Moi importante. Que carallo que era gañajo. Igual pensa que está outra vez preñada. Pero se tens a venir, non? Clic. Tienes gilipollas o qué? Eres tonto. Mira, sabía dónde había galletas, pero ahora no hay galletas. Merda para ti. Bueno. Que continúe, señorita. A ver, mamá, que me tens que contar? Conta. Mira, filla, non che vou andar con voltas. Teu pai é máis eu, divorciamos. Como? Non lle digo que bota ningún. Iso meu non é resumidito. E agora que vas facer? Debeche de tratar moi mal, Mamache de onde tratar, debechelo de pasar fatal. Home, cando estaba casado así. Agora estou como a Dios. É como a filla, carallo, é igualita que a filla. Non sei que vas facer agora. Agora vou adotar un neno. Bueno, ala! Sácalle o alcohol á señora, sácalle de pipes de diablo. Pero usted que pasa, que toleo? Mamá, pero a ver, reflexiona. Como que vas a adotar un neno? Estás segura? Netamente segura. Hoxe van a vir os servicios sociais a facer a entrevista de adopción. É como te tengo todo planeado. Pero polo bigote, non, polo bigote. Polo bigote tamén. Mira, a ver, mamá, é que, verás, a mí pareceme, non sei, pero a mí pareceme que te estás precipitando. No. Irma, estás equivocado. Tua nai non se está precipitando. O que se precipita é un Niágara por zonas. O que pasa é que a tua nai bota por fora. Vaya, Juan, esto es increíble. Vaya educación estamos a salvar nuestra casa. Vaya educación. Estou completamente decidida. Vou adoptar un neno. Teño unha ilusión. Pois se tes unha ilusión, compra o cupón con as persoas, caralho. A ver, mamá, mira, estás segura do que está dicindo? Va a mirar ahora os dos servicios sociales aquí a nosa casa. Van a vir agora os servicios sociais a facer unha entrevista a miña máis a miña parella. A ver, para. Como que a tua parella non está dicindo que capagas xa non están aquí? Sí, pero é que lles dixen que estaba vivindo con un home. Iso sí, cunha relación estable. Pero como? É que senón non me daba moreno. É quen é este home? No. Olvidádemos de min, No. Veña, mira, por favor, home. Aí ven o bicho, carallo. Que non, como lle teño que dicir, Que sí, non vamos solamente para ganar os servicios sociais.
ter xente para estar casado. Non pasa nada. Quedarei como o meu pequeno, abandonada no mundo, tirada polas calles borracha como Maciel e co corpo desfigurado como o de Ángel Cristo. Para. Veña, fago de pai. Ah, gracias. Atrás, bicho, atrás. Bote bien suyo en canal. Pero, oye, ¿qué pasa? Mirad, antes de que veñan os servicios sociales, vamos a preparar unha estrategia. Vale. Vamos. Igual é pouco, tal. Deben estar aí, Mira, entretenos-te un pouquinho. Mentre nós vamos adentro. Entretenos-te, sí. Rafa, Ima, vente comigo. Eu dou. A ver, como fago eu para entretener esta xente. A ver, ó, é que non sei. Zomén, xa comecei a tocar, bailar que marcua. Xa vai! Non está falando con xente, caralho. Buen Dios, e agora, a ver que lle fago unha liada. A ver que lle fago. Vai. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bons días! Ai, bom dia. Eu chamo Venancio, a minha compañera chama-se Madalena. Madalena. Está para mullar, Sí, tamén sei explicar el bizcocho, pero relleno. Seu cuerpo eléctrico. Iba a decir que se sentara, pero a cara que ten xa sentou a la sola. Pero malo que igual nese sofá, igual lle recoge un poquinho o cu, Que por fin. Muy buena está. Mira, mira. É vostede o marido da señora da casa? Que? A ver, temos unha solicitude do Concello de adopción do neno. É vostede o marido? Sí, son eu. Ah, moi ben, vostede o marido. Mira, podía facer o favor de chamala porque teño que facer un cuestionario relacionado con a adopción. Podía chamala, por favor? Sí. Concha! Concha? Concha! Pare. Aquí pon Luisa. A ver, é que sabes que pasa, que Luisa é o nombre dela, pero eu chamo Concha. Ah, cariñosamente. A ver, cariñosamente chamaba ya a cadela. Tengo unha cadela, unha pastora alemana, a ela sí que dicía cariño. Ah, moi ben. Dime, cariño, que pasa? Bons días, señora. Muy bien. Somos do Servicio Social do Concello. Muy bien. Vimos por o tema da adopción do neno. Muy bien, sí. Pero se quer debe dormir, que non tiña vergonha. Sí. Hai que aproveitar. Sí. Moi ben, moitas gracias. Eu chamo Venancio. Vimos por tema da adopción, sei dentro. Moi ben. Espera, igual lle chega allá. Espera, que arriba. Aí. Te poñes en cómoda, como se tuvera na súa casa, que pronto vos será. Vamos a ver. Nós, desde os Servicios Sociais do Concello, somos moi rigorosos no tema da adopción dos nenos. Moi rigorosos. Normal. Entenderán, non? Normal. Somos moi rigorosos. A ver, normal que se sean rigurosos. Que somos moi rigorosos. A ver, normal que se sean moi rigurosos. Non queremos cantar mierda nesta casa. Para. Que somos moi rigorosos cas familias, non cos nenos. Claro, sí. Non lle paga caso ao meu home. É que, sabe o que pasa? É que acabamos de facer o amor e seguramente que ainda non lle subeu a sangre para o cerebro. Ai, sí, eu non sei como faría, porque me parece a mí que en vez de mirar na pancera, mira de pos zapato. Bueno, como está a miña compañeira, como vai hoxe? Bueno, vamos a empezar co cuestionario. Para saber se vostedes son unha familia axeitada para adoptar. A ver, Madalena, por favor, fague a primeira pregunta. Sí. Cando dis, ti prefieres estar nos dous? Cando digo ti, digo ti. A ver, o que quere decir a miña compañeira é se vostedes teñen experiencia cos nenos. Sí, eu teño moita experiencia. Sí, acá. Eu, cando era cativo, estaba rodeado de nenos. Sí, solo de nenos, mulleres non. Non escolleu os nenos para estar comigo. Sí, él ten moita experiencia con nenos porque é que, sabe, unha cousa. Sí. É que nós xa temos outro neno do casa. Pero é chino. Sí. E onde está o neno?
ahora o neno? Onde está agora? Agora está aí dentro. Chámelo. Sí, chamo neno que eu digo. Pero, despois. Ora vamos que a segunda pregunta do cuestionario. Vale, vamos a ver. Cales son os ingresos económicos que hai nesta casa? Quero dicir, en que traballan vos dous? Para que me entenda mellor, a que se dedican os miembros? O meu miembro dedícase basicamente a lo que puede. Sí, até ser rapaces, pero non salir, non é? Iso tamén Pero a lo loco. Bueno, Por eso teñen que adoptar. Non che dicen antes que a este, en vez de mirar na cabeceira, miralle para o zapato. Vamos ter que probar en Castilla. Sí, estaba chovido. mire vostede, a miña compañeira é unha muller casada. E vostede é un sí ou non? Son eu casado. Sí, eu estou casado, sí. Ah, moi ben, moi ben. Bueno, entonces falamos de solteiros, de casados. Vostedes casaron por iglesia ou por civil? Iso xa te digo eu. Nos casamos por imbéciles. No, é que casamos xa fai moito tempo. Fai tanto tempo. Eu casei tan noviña que xa casi non me lembro. É que non me lembro. Señora, o señorito Chuanolín, xa está listo. Moi ben, gracias. Que é? Esta é unha criada que temos na casa. Moi ben. Está preparado o menú. Como se chama? Pero xa acordo. Que se acorda, parece turco, non? É turco, Que se acorda, parece turco. Sí, porque é que o neno chino é que tamén ten así algo de árabe, é algo. Sabes que pasa? É unha mezcla de razas. Ten algo de caniche tamén. Pois, se fai favor, chame por un resultado, chame. Chamo neno. Sí, Sí. creo. Chame, que quero velo tamén. Xin-chan! Xin-chan, ven a ver a papá e a mamá, anda, ven. Como que é unha nena? É unha nena china. Pero como unha nena? Se eu desde aquí hasta parece que lleves a sombra do bigote. É que asumo o bigote, dixámoslle en honor a miña sogra. A nai de miña muller. Aló? Porque é clavadiña. Pero vamos a ver, como vai a ser clavada se é adoptada? Sabes que pasa? Que miña sogra tamén é adoptada. Adoptada en Monterroso, na feira do Can de Caza. Que para hablar, é que o meu home é un bromista, está de broma. Bueno. O que pasa é que ele necesita moito cariño. A ver, niña, ven aquí, ven. No tienes vergüenza, hombre. Ven. Pero tienes vergüenza, hombre, que no son feos. Ven. Pero siéntate. Conmigo no, con tu nai. Mira que eres Joaquín, el perro que vino para ti no sé qué te parece. Eres Joaquín como tu sombra aquí bonito, a ver, ¿cómo se trata en esta casa? ¿Qué dice? Que quería galletas chiquilín. Pero no hai galletas, no hai. Miembros de pos, con un repolillo, non hai galletas. A ti temos, aparte que é hora de comer. Potitos integrales. Aí está. Bueno, tome, dale. ¡Hombre! Dale. Pero pode. Pode, claro que pode. Pero pode. Dale, claro que pode. Pode. Claro que pode, dale. Pero dale, no, dale. Aí. Toma, papi. Aí. Mira que cariño, toma, papi. Dale tamén. Toma un poquito. Ay, no, prefiero caldo. No, Bueno, vistes lo acontecido nesta casa, dome de conta que vostedes son unha familia moderna, unha familia exemplar. Por lo tanto, vou dar a adopción do neno. Ai, que meu cariño. Me ha salido.
Aí. Todos os servicios sociais, cambiei. No. Cambiei. Suonai, non? No, vai a tirar, vai a tirar. Madalena, por favor, haga usted un favor. Eu estou moi ocupado con carpeta. Por favor. Oh, mira o que ten aí. Dios, pero mira o que ten aí. Eso é un tazo, Dios mío. Pégame! Somos todos idiotas ou que carallo pasa? Non vedes que son homens? Mira que barba teño, joder! Ui! É que eu creo que se estaba un poquinho roncha, se estaba se poñendo roncha. Quero dormir. Que fai vostede? Pero vostede como lle pega a nena? Pero vostede non te É que